Imaxes como estas sucederonse este xoves por toda Galicia. Son convocatorias da plataforma SOS Sanidade Pública para denunciar o incremento das listas de agarda. Na nosa contorna organizaron concentracións ás portas do Hospital do Salnés e tamén en Pontevedra, diante do Hospital Provincial. Na área sanitaria de Pontevedra hai pacientes que como mínimo teñen que esperar unha media de 12-15 días para que lle outorguen unha cita coa médica ou médico de familia. Na nosa área sanitaria, según os datos das mutuas, incrementouse un 40% a firma de contratos de seguros sanitarios privados. Os días de espera para unha cita de enfermería están nunha media de 6-7 días. Advirten tamén das demoras nas consultas especializadas. Tamén nos consta que nesta área sanitaria a espera para que te atenda, por exemplo, en traumatoloxía, é unha media de 10 ou 12 meses e incluso 18 meses nalgúnha outra especialidade. Unha vez que te atenden, decide o especialista que hai que intervir en quirófano, pois outra garda dos outros 6 meses. Como consecuencia, advirten da sobrecarga no servizo de urxencias, ademais de reclamar máis transparencia nas listas de agarda, pídenlle á Xunta que resolva os problemas na atención primaria, destinando para ela máis fondos. Inversión do 25% do orzamento total dos Sergas na atención primaria, os efectos de incrementar o persoal e mellorar a calidade asistencial. As listas de espera non son inevitables, son consecuencia da falta de recursos, da saturación da atención primaria, do mal aproveitamento dos recursos públicos e do interese de desviar aos servicios sanitarios privados ás persoas con problemas de saúde. Lembran que a saúde non pode ser tratada como un negocio. Nese sentido, denuncian a cada vez máis habitual derivación de pacientes a centros privados, criticando ademais que o Sergas ofrece aos doentes a posibilidade de operarse nun hospital privado nun prazo máis breve, fronte a unha espera maior para unha intervención no público.